que remata a horta da súa casa e comeza un bosque moi especial, a Foresta da Floreira, un lugar pretiño da Illa de Arousa. Ese día todo se veía calmo. Nesa tarde o sol quentaba sen quimar e a brisa xogaba co seu cabelo. A Sofía brincaba entre as flores e algo estaba a piques de cambiar. A nena quedou un dente e tamén unhas mechas de cabelo que o vento levou cara ao bosque. Ninguén máis subiu, ou polo menos ningún adulto se decatou, pero entre as polas dunha árbore había un animaliño. Pequeno, ou non tan pequeno, segundo se mire, que si o viu todo. O ratiño dos cabelos. Cando Sofía chegou ao hospital, ía un chisco nerviosa. Todo lle parecía novo. As luces como latexos, os sons os corredores e os traqueteos das máquinas que eran como tambores. Estaban ali os seus pais, colléndolle a man con ternura, e chegou unha doutora coa voz chea de doutora. Ponte tranquila, Sofía, sacaremos ese gran niño. Xa verás, será rápido e lixeiro, como un sopro nun de vivo. A voz da doutora falaba suave, como un arroyo. Os latexos das máquinas soaban cada vez máis longe e pouco a pouco os seus ollos foronse pechando. Lírico. E así comezou o soño que a levou máis alá do hospital, cara a un lugar diferente, onde todo brillaba e o aire tiña un sabor a música e luces de cores. Un deses lugares que ás veces só se ven cos ollos pechados. Sofía chegou de novo ao bosque da Floreira e pareceulle ver fadas, elfos e até mesmo pareceu un esquío, con bata de doutor e un ollar curioso, como de mapa antigo. Mais algo non ía ben no bosque da Floreira. O río estaba sucio, as árbores murchando e os niños dos paxaros caían do alto das polas. Esta caída das follas, isto que está a pasar, non é cousa do outono. Dixo o doutor, senón de algo peor. Un ratiño camiñando por ali escoitou falar duns hámsters que rompían e emporcallaban todo, e pensou: Será cousa dese gato verde gato? O ratiño tentou chegar ao fondo do asunto, mais perdeuse no camiño e quedou atrapado no labirinto do castelo verde gato. O ratiño estaba preocupado, pero entón apareceu un ganso migratorio que o resgatou voando e lle axudou a ver todo dende o aire. Dende ali veu o que estaba a acontecer. Os culpables desta desfeita eran os hámsters, non o gato verde gato. Mentres tanto, río abaixo, Verdegato e Rato Pérez traballaban con esmero. Construían unhas naves divertidas, pero non para xogar, senón para depurar a auga do río e para curar o bosque. O ratiño dos cabelos, ao escoitar esa conversa, comprendeu todo o percal e uniuse a eles, tocando unha melodía.
a mesma que proviña do soño de Sofía. Eu estou morando nos pelos. Eu estou morando nos pelos. Esa música que es un teléfono algo extraño. Es que en infancia No fondo da floresta xiraban as noras feitas con extractos da natureza. Carapas douradas de bidueiro, lentes brillantes, cabelos recollidos polo ratiño, entre eles as mesas de Sofía e de outros nenos, e esencias depurativas de flores azuis e lilas. A nora xiraba, paseniño, mentres o ratiño tocaba a frauta, e ao comezar a soar era a mesma que soara varias veces nos soños de Sofía. Ao soar a frauta, os hámsters detivéronse de súpeto. Primeiro miraron arredor, como se buscasen de onde viña esa música. Logo, achegáronse a nora como hipnotizados. Comezaron a xirar coas rodas. Sen romper máis nada, sen deitar máis lixo. Xiraban e xiraban na nora. Mentres o facían, a auga do río comezaba a clarearse. O ruido desorde pasou a ser un ritmo vigoroso e movimento, como se ao mesmo tempo fixen exercicio no ximnasio da nora. Ao pouco, o bosque da floreira volveu a respirar a pleno arbóreo pulmón. Os carballos ergueron de novo as súas polas, os paxaros voltaron aos semieiros e o río corría limpo, entre reflexos de luz. A nora seguiu xirando, cos hámsters metidos nela, nun movimento rítmico e natural. E mentres todo isto acontecía, Sofía abriu os ollos. Estaba de volta na súa habitación, coa luz da mañá entrando suave pola xanela. Na mesiña había 2 agasallos, unha pequena ocarina de cores e o boneco dun gato verde. Sofía colleu a ocarina coas 2 mans e soprou con cuidado. A mesma melodía que soara no bosque, cantaran as fadas, que fixera xirar a nora, seguiu agora dos seus pés. Nese intre, algo cambiou tamén alá lonxe. Entre as árbores da floreira, os animais ergueron as orellas.
e todo o bosque pareceu bailar de novo ao son daquela música. Dice que estas cousas non só pasan en Floreiro, non só no de Ourense, tamén en Vigo, en Ferrol, en cidades de todo o mundo, onde se escoitan músicas moi perdidas.